tarde a todas e a todos. Damos comezo á sesión extraordinaria e urxente do Pleno para hoxe, xoves 6 de febreiro de 2025. Señor secretario, ten a palabra. Bueno, boa noite a todos e a todas. O primeiro punto do orde do día, a aprobación, se procede de urxencia. Voceiro do Grupo de Goberno. Ben, a urxencia ben motivada porque mañán remata unha da tarde a remisión da participación do Plan de Obras e Servicios da Deputación Provincial da Coruña e non dispuxemos ata o día de onte de todos os proxectos, polo tanto convocouse de forma urxente extraordinaria esta sesión plenaria e a maiores, posto que é intención deste equipo de goberno e así se dixo en xullo do ano pasado que tratar de ter licitado o novo servicio do comedor escolar ca entrada en vixencia do próximo curso, pois para acelerar todos os prazos incluímos tamén neste pleno o inicio do expediente de licitación. Esa é a urxencia, a motivación de urxencia, vai. Vale, pois procedemos a votación. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Ben, pois a urxencia queda aprobada por unanimidade. Punto seguinte. O punto seguinte, o punto segundo, que é a contratación da xestión do servizo do comedor escolar en Mallanceiros do CEIP Vales Villamarín 2025-2027. Voceiro do Grupo de Goberno, ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Bueno, boa tarde a todos e a todas por toda a corporación e por a nosa veciñanza. É coñecido, non, que este Concello asumiu a xestión do comedor escolar do CEIP Vales Villamarín en setembro do ano 2013, logo de que a AMPA, que era a entidade que xestionaba o devandito comedor, pois dixera que non podía seguir con esa responsabilidade e que trasladaba que non ia a continuar co servizo. Entón, naquel momento, o Concello optou por xestionalo de forma directa e dende ese mes de setembro do ano 2013 pois se produciron varias licitacións para ir renovando este servizo, non, este contrato de comedor e de mañanceiros no Vales Villamarín e tamén se incluiu no seu momento o da Escola Infantil Municipal Santiago de la Fuente. A última licitación, si recordan todos e todas vostedes, realizouse en marzo do ano 2022. Ese contrato firmouse en abril e era de 2 anos prorrogables, outros 2 como máximo, sempre cando as dúas partes o estimasen oportuno en prórrogas de 1 máis 1 anos. Por aquel entón a empresa non mostrou conformidade para prorrogar o contrato e en xullo do ano 2024 este pleno decidiu a continuidade do servicio hasta unha nova contratación. Polo tanto, hoxe se produce ese primeiro paso para aprobando deste o caso a licitación, logo de que os servicios técnicos municipais elaborasen toda a documentación necesaria para poder iniciar esta contratación. O estudio económico, o cadro de características e especificacións particulares que rexerían o contrato e os pregos administrativos e técnicos para a licitación. Toda esta documentación desprende que para poder levar a cabo este servicio durante 2 anos e outros 2 prorrogables mediante esa fórmula de 1 máis 1, pois temos que dedicar 1.012.000 euros para poder levar a cabo o servicio. Os criterios que se recollen nos pregos para ter en conta nesta licitación serán ata 70 puntos criterios que se avalían de forma automática, pesando dentro destos 70 puntos 58 sería o factor precio e os 12 puntos restantes a incorporación aos menús de produtos de temporada. Os outros 30 puntos restantes serían outorgados en base ao proxecto técnico achegado polos licitadores, no que terían que reflectir a organización do servicio, a organización e a xestión do comedor, a xestión do personal ou a calidade da prestación do servicio. Evidentemente, este proxecto sería avaliado polos técnicos e polas técnicas municipais. En base ao estudio económico elaborado polos servicios técnicos municipais, vemos que os precios máximos de licitación serían os seguintes: o servicio de comedor ou o servicio de xantar sería 5,17 euros, o de mañanceiros 3,27 e o de mañanceiros en almorzo pois 2,17 euros. Este sería o precio tope de licitación en base ao cal os licitadores pois ofertarán o que consideren oportuno. Polo tanto, para continuar con este expediente de licitación do servicio de comedor para estes próximos 2 anos
coa posibilidade de outros 2 de prórroga, pois teríamos que acordar os seguintes puntos e quedou paso a ler tal e como figuran na documentación que todos e todas teñen o seu poder. Primeiro, aprobar o expediente de contratación para a contratación da xestión do servicio de comedor escolar en Mañanceiros do CEIP Vales Villamarín 2025-27, convocando a súa licitación. Segundo, aprobar o gasto correspondente en caso de conformidade do informe da fiscalización que se emita pola intervención. Terceiro, aprobar os pregos de cláusulas administrativas particulares e de prescripcións técnicas que rexerán o contrato. Cuarto, publicar o anuncio da licitación no perfil do contratante co contido contemplado no anexo 3 da Lei 9/2017 de 8 de novembro de contratos do sector público. Quinto, publicar no perfil do contratante toda a documentación integrante do expediente de contratación, en particular o prego de cláusulas administrativas particulares e o de prescripcións técnicas, así como os membros da mesa de contratación, e publicar a súa composición no perfil do contratante. A documentación necesaria para a presentación das ofertas ten que estar disponible o mesmo día da publicación do anuncio de licitación. Sexto, delegar a adxudicación ou declaración como deserto deste contrato na Xunta de Goberno Local, previa comisión de programación co gallo de axilizar a tramitación deste expediente. E sétimo e último, dar traslado da presente resolución aos distintos servizos administrativos da Corporación Municipal. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas. Voceiro non adscrito. Referente ao comedor, en el anterior curso hubo algunas quejas que esperamos con este pliego se asuntadas. Concordamos con asuntos esenciales como son los menús, limpieza y los ratios de porción de personal por número de alumnos. Considerando que estos acuerdos son imprescindibles para la conciliación de la vida familiar, nuestro voto será favorable. Moitas grazas. Voceira nacionalista. Boa noite a todas. Consideramos eso, que é un servicio básico e de vital importancia para poder conciliar a vida laboral e familiar, mais pensamos que non é traballo dos concellos, como xa falamos un montón de veces neste pleno, que sería a Administración Autonómica quen tería que dar este tipo de servicios, sería a Xunta de Galiza quen tería que encargarse deste tipo de servicios e non sobrecargar máis aos concellos. Isto, pois eso, non é nada novo, levámoslo repetindo un montón de veces. Non podemos facer negocio con este tipo de servicios. O que nos parece mal é que neses pregos prime máis a oferta económica que a oferta que poidan ter para o que sería ese servicio de comedor. Dende o BNG apostamos sempre por unha xestión directa deste tipo de servicios para que se presten de calidade. Como ben dixo o voceiro do grupo non adscrito, xa se trouxo en numerosas ocasións queixas deste tipo de servizos, a mala calidade, a comida fría, entonces esperamos que na vindeira licitación ese tipo de cuestións se solventen, nada máis. Grazas. Moitas grazas. Voceira popular. Grazas, señora alcaldesa, e moi boa noite a todos e a todas. Ben, pois como xa se puxo aquí de manifesto, estamos ante un servizo esencial, é un servicio importante pois, para moitas das familias do noso concello e, polo tanto, bueno, como sempre fixemos, pois evidentemente o noso voto vai a ser favorable. Pero si nos gustaría engadir unha cousa que non sabemos se é posible, que decir, con respecto a esas queixas que houbo, que, bueno, que xa a alcaldesa explicou en determinadas ocasións, que houve visitas sorpresa, etc., que se lle deu posibilidade ás familias de poder comprobar, bueno, pues, a calidade, non? E a xestión do servizo en vivo e en directo. Unha delas, pois, é a referente á cantidade, non? Dos menús, esa, bueno, posible diferenciación en canto ás idades dos nenos e nenas que van a, bueno, pues a xantar esos menús. Entón, bueno, lendo a documentación que temos, non encontramos en ningún sitio que, bueno, que habería, pois, unha maior puntuación ou unha prima de alguna maneira si houvese, pois, esa diferenciación, non? De cantidade en canto ás idades dos nenos e das nenas usuarios e usuarias. É simplemente, pois, a modo de aportación, pois, si se pode ter en conta, pois, de alguna maneira, eso, pois, puntuar máis nesa licitación, pois, si hai esa diferenciación para as diferentes idades. Máis nada, reiterar o noso voto favorable. Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Si, nada, unhas pequenas apreciacións.
Evidentemente, é unha sobrecarga para os concellos. Estamos a falar dun contrato dun valor estimado de 1.012.000 euros e, segundo o informe da intervención, pois que ten un déficit para este concello de 425.000 euros. É un servicio esencial que non teríamos que emprestar nós, pero evidentemente estamos aí para facilitarlle a vida ás familias. Sobre os criterios, efectivamente, pesa máis o factor precio, pero pesa o 58%, sendo o 42% pois criterios totalmente técnicos. E sobre a programación dos menús, o recolle os pliegos de prescripcións técnicas, non? Que a elaboración dos menús farase de maneira que proporcione aos menores unha dieta equilibrada e adaptada ás necesidades nutricionais, contribuindo ao seu mellor desenvolvemento físico, favorecendo a vez a adquisición de hábitos alimenticios saudables. Na relación de persoal, entre outros aspectos, evidentemente ten que haber unha persoa con titulación en nutrición para poder elaborar estos menús en función das idades dos menores, efectivamente. Nada, agradecer o voto favorable de quen así o manifestou e agora, pois, abriríamos a licitación e serán os servicios técnicos municipais os que, fagan os informes pertinentes en función desas ofertas presentadas. Moitas grazas. Voceiro non escrito. A primeira intervención. Voceira nacionalista. Nada, simplemente indicar que o noso voto vai ser abstención máis que nada por eso, porque consideramos que os concellos deberían de obrigar a Xunta a cumprir as obrigas que ten, nada máis que eso. Grazas. Moitas grazas, voceira popular. Ben, pois, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra? Abstencións? Votos a favor? Pois este punto queda aprobado co voto favorable do Grupo Socialista, dos concelleiros non adscritos e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. Punto seguinte. O punto terceiro, a solicitude de participación no POS Plus 2025. Voceiro do Grupo de Goberno ten a palabra. Grazas, señora alcaldesa. Ben, falábamos nun pleno anterior cando aprobábamos o POS adicional para gastos sociais extraordinarios que a Deputación Provincial da Coruña aprobara a finais do ano 2024, pois as bases e a dotación orzamentaria do plan único de concellos para o ano 2025, dotado con 86 millóns de euros de forma inicial, 86 millóns de euros que eran distribuídos entre os 93 concellos da provincia para levar a cabo investimentos, para destinalos a gasto corrente, para destinarlos a gastos sociais extraordinarios e unha cuantía para a reducción de débeda contraída por los concellos coa Deputación Provincial da Coruña coa execución de obras con cargo a préstamos provinciais en anos anteriores. Desos 86 millóns de euros ao noso concello nos corresponden en números redondos 860.000 euros, dos cales 69.955 foron para os gastos sociais extraordinarios, que aprobamos esa convocatoria de axudas para os gastos da vivenda habitual. Para a reducción de débeda derivada de obras realizadas con cargo a préstamos provinciais nos corresponden 120.000 euros que xa a Deputación de forma automática vai a restar da débeda que ten o Concello coa institución provincial e, polo tanto, nos quedan 670.000 euros para obras ou ben gasto corrente. Estos 670.000 euros se distribuyen mediante dúas achegas, unha de 340.000 euros e outra de 330.000 euros e, polo tanto, o que propón o equipo de goberno é levar a cabo con cargo a estos 670.000 euros unha serie de investimentos por un importe de 490.408,90 euros e destinar 179.168,17 euros para gasto corrente. Os investimentos que se propoñen para incluir na primeira fase deste Plan Provincial de Obras e Servicios pois son tres, concretamente sería a mellora das cubertas dos nichos do polígono 2 do cemiterio municipal por un importe de 169.780 euros, a mellora integral do parque de Pintor Sijorrubio por un importe de 124.497,19 euros e a mellora de infraestructuras e pavimentación nos núcleos de Touriñao de Arriba e de Touriñao de Abaixo por un importe de 197.131 euros. A maiores, tal e como permite as bases do POS e como obrigan a destinar tamén o 25% como mínimo da cuantía da chega 2025 a incluir unha serie de proxectos complementarios,
para que, no caso de que a Deputación inxecte máis fondos para os concellos e, de ser o caso, poder levar a cabo novos investimentos, incluímos tres propostas nese plan complementario por importe de uns 210.000 euros, que sería a reforma do Parque Infantil da Condesa por un importe de 48.881,40 euros, a reforma do outro Parque Infantil da Condesa, que está ao lado do Convento de Donas, por importe de 76.235,90 euros, e a suministración dun vehículo para protección civil por importe de 83.490 euros. Si entramos a explicar para que a veciñanza seipa de que proxectos estamos falando, voume centrar única e exclusivamente nos que van no plan principal, esos tres proxectos, e de forma moi breve, vou dar unhas pinceladas. O proxecto correspondente á mellora das cubertas do polígono 2 do cementerio, pois trátase de actuar sobre as actuais infraestructuras, que a súa cuberta é plana e de formigón, e polo tanto se propón realizar unhos rastreles, unha instalación dunhos rastreles con unhas placas onduladas de fibrocemento cubertas por tellas cerámicas. Así evitaríamos filtracións existentes e se reduciría de forma considerable as humidades e as posibles filtracións. Isto fíxose xa nun das partes deste polígono 2 e sería estendelo de forma continuada a toda esa zona do cementerio municipal. No correspondente ao Parque Infantil de Pintor Seijo Rubio, pois mediante esta mellora pretendemos convertir o parque nun parque inclusivo para nenos e nenas de idades comprendidas entre os 0 e os 15 anos, instalando 7 xogos, dos cales 2 terían accesibilidade universal. A maiores instalaría un novo pavimento de caucho e mobiliario urbano consistente en bancos e papeleiras. E xa para finalizar, a mellora dos núcleos de Touriñao de Abaixo e Touriñao de Arriba, pois se trata de dotar dunha rede separativa de servicios, tanto da rede de pluviais como de saneamento, convertendo a existente que ia toda a carga por esa rede, pois separaríamos pluviais de saneamento, se instalarían válvulas de corte na rede xeral de abastecemento e nos camiños existentes pois se realizaría un sobreanchos donde a zona o permite e un posterior aglomerado mediante formigón bituminoso en quente, coa correspondente sinalización horizontal e vertical. Por lo tanto, para poder levar a cabo todas estas actuacións é necesario aprobar unha serie de puntos que figuran na proposta e que vou a dar lectura a continuación. Primeiro, participar no Plan Provincial de Cooperación ás Obras e Servicios de competencia municipal, Plan Único de Concellos Post-Plus 2025 da Deputación Provincial da Coruña, cuxas bases se coñecen e aceptan na súa totalidade, e solicitar a ampliación da achega provincial asignada aos obxectos que se indican na proposta, separando os que se financian con cargo á achega provincial 2025 e con cargo á achega provincial 2024. Aprobar os proxectos das obras e os pregos de suministracións que se relacionan na proposta, aprobar o plan complementario do ano 2025 no que se incluyen os investimentos financieramente sostibles que figuran na proposta e aprobar os correspondentes proxectos ou pregos de prescricións técnicas, declarar que o Concello ten a disponibilidade dos terreos, augas e servidumes para a execución dos investimentos e que ten solicitado as autorizacións administrativas que legalmente sexan necesarias. Cuarto, comprometerse o Concello a incluir no orzamento municipal os fondos necesarios para facer fronte á chega municipal de investimentos incluídos no Post-Plus 2025 base, se houbese, neste caso non hai. Quinto, solicitar da Deputación Provincial da Coruña a delegación neste Concello da contratación e execución das obras ou suministracións incluídas no plan, que se entenderá aceptada coa participación do Concello no plan. Declarar que o Concello non solicitou nin percibiu ningunha subvención de outras administracións públicas para o financiamento das distintas actuacións incluídas neste plan, e no caso de que existan axudas ou subvencións concorrentes de outras administracións, achegarás o detalle de cada unha delas, acreditándose que a suma total non sexa superior ao 100% do seu importe. Autorizarse a Diputación Provincial da Coruña a obter as certificacións da Axencia Estatal de Administración Tributaria da Tesorería da Seguridade Social nas que se acredite que o Concello está corrente das súas obrigas tributarias e coa Seguridade Social, facultar expresamente a Alcaldía para todo relacionado coa tramitación e a xestión do presente acordo e o correspondente expediente, e segundo e último, notificarlle a Deputación da Coruña e comunicarlle os servicios municipais afectados para o seu coñecemento e para os efectos oportunos. Nada máis que engadir nesta primeira intervención. Moitas grazas, concelleiro non escrito. Gracias, señora alcaldesa. Ben, pois un ano máis compre aprobar este plan único da Deputación da Coruña que financia obras e servizos nos 93 concellos da nosa provincia. É evidente que a todos se nos poden ocurrir decenas de obras e de actuacións que levar a cabo no noso concello que poderían ir neste plan. Neste caso, o goberno municipal propónnos
estas actuacións que acaba de explicar o señor Fernández e que xa non vou a repetir, bueno, concordamos en que son actuacións necesarias, incluso algunhas delas pois xa as temos traído nos a este salón de plenos e polo tanto pois imos a votar favorablemente. Moitas gracias. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas, señora alcaldesa. Boa noite a todos e a todas. O primeiro é unha cuestión de formas. As cousas teñen uns prazos e un procedimento mesmo legalmente establecido. O POS non é un tema urxente nin extraordinario. Desde finais de novembro sabían cando finalizaba o prazo para solicitar o POS, que ven sendo mañán, o día 7 de febreiro. E, sen embargo, convocan a comisión informativa por urxencia, enviando parte da documentación 5 horas antes da comisión e a outra parte mesmo xa pasada a reunión, sen tempo para poder revisar a documentación. Convocan un pleno o último día de prazo, sabendo que por responsabilidade non imos bloquear a solicitude destes fondos da Diputación para o noso Concello. Seguen gobernando como se tuvesen maioría absoluta, exactamente igual que no mandato anterior, sen contar coas achegas da veciñanza, sen negociar a proposta cos distintos grupos políticos, porque entregando a súa proposta horas antes da comisión informativa, obviamente, é imposible. E sen corrixir un ápice a falta de participación e transparencia do mandato anterior, a pesar de que agora dependen vostedes do apoio de outros grupos políticos para sacar adiante as súas propostas. Ben, dito isto, seguimos ao fondo da proposta. No Bloque Nacionalista Galego non dubidamos que as obras que propoñen, tanto no cemiterio municipal, no Parque de Pintor Seijo Rubio ou no asfaltado de Touruñao, son necesarias. O que sí que dubidamos é da oportunidade. O Concello de Betanzos ten sen executar as obras do POS do ano 2023. E, por suposto, tamén ten sen executar as do pasado ano, do 2024. Ademais, o Concello de Betanzos vai recibir este ano entre 40 e 50.000 euros menos ao mes, que é a cantidade que nos vai reter o Estado despois de facer fronte ao pago aos proveedores e de que o Pleno, debido ao voto da dereita, non aprobase o plan de axuste. En consecuencia, imos ter menos ingresos, pero non vemos un intento de conter o gasto. E a súa proposta é pedir o POS para obras maioritariamente a gas un 30%, en lugar de dedicalo a gasto corrente para garantir que se empece a sanear a situación económica do noso Concello. Polo tanto, no Bloque Nacionalista Galego non acabamos de ver oportuna neste momento esta proposta e, ademais, e sobre todo, non nos parece de recibo as formas. Nesta primeira intervención, nada máis, moitas grazas. Moitas grazas, voceira popular. Grazas, señora alcaldesa. Ben, concordamos en parte co exposto co voceiro nacionalista en canto a ese atropelo no envío da documentación. Evidentemente, pois, entendemos que terían os seus motivos, que decir, pois, se trata de moitos proxectos, pois sí é certo que hoxe todavía nos chegou pola mañán parte da documentación, aínda que a outra xa tiñamos, trátase de documentación pois bastante contundente en canto a tal. Pero, bueno, a nos dounos tempo a facer un repaso de todo. Evidentemente, non podemos estar máis que de acordo con estes investimentos, porque creo que é sabido por toda a corporación que en diversas ocasións o Partido Popular manifestou a necesidade de amañar o Parque de Pintor Seijo Rubio, tamén as queixas reiteradas dos veciños polo mal estado das cubertas dos nichos do cemiterio e tamén en algunha ocasión trasladamos algunha das inquedanzas dos veciños de Touriñao sobre o estado do firme. Polo tanto, evidentemente, pois, sin ánimo de apropiarnos desta proposta, porque non é nosa, si é certo, gustaría que quedara de manifesto que así o fixemos en diversas ocasións e, polo tanto, o noso voto vai a ser favorable. Mais nada, moitas gracias.
Moitas grazas. Voceiro do Grupo de Goberno. Sí, moi brevemente. A cuestión do retraso na entrega da documentación explicouse na Comisión de Programación e volvo a explicar hoxe. É certo, hoxe mandamos o último proxecto que se recibiu no Concello onte ao longo da mañá e así se explicou. Si se sabía da cuantía e así se comunicou ca documentación que se enviou con anterioridade. A Comisión de Programación celebrouse o luns e o pleno se celebrase o xoves. A documentación para convocar o pleno enviouse o día 4, excepto este último proxecto, que é do plan complementario, que non é do plan principal. Non se retivo esta información, enviouse en canto o Concello dispuxo dela. Podería haber estado antes? Podería, pero os técnicos non diron feito os proxectos con maior dilixencia, posto que teñen moitas outras cousas que facer. É certo que sería máis acaecido que se entregasen con anterioridade e que estivera definido con anterioridade. En todo momento, desde este goberno local se pediron achegas a todos os grupos e quen así o estimou, pois puido participar na redacción deste plan de obras e servicios facendo as achegas como se fan. Cada grupo pode presentar 3 mocións en cada pleno e así se está a facer de forma regular. E o que incluímos hoxe, entre outros aspectos, o Bloque Nacionalista Galego presentou en varias ocasións que se incluíran nas próximas obras a realizar en parques infantís que se dotasen de xogos inclusivos, e no Parque Infantil de Pintor Seixo Rubio así se fai. Como dixen, dos 7 xogos que se colocan, 2 deles son de accesibilidade universal e son para que calquera neno ou nena que teña algún tipo de discapacidade pois poida disfrutar destes elementos. O tema do cemiterio municipal creo que foi unha proposta parte da veciñanza afectada, falouse aquí por parte de todos os grupos e de feito se fixo xa unha actuación nun dos nichos dese polígono para ver como para ver a experiencia desa instalación de rastreles con esa chapa ondulada e a tella do país, a tella cerámica, e posto que a experiencia foi boa, pois se amplía para todo o polígono 2. E si é certo, imos a ter entre 30 e 40.000 euros menos na participación dos tributos do Estado, pero eso foi porque non se aprobou un plan de axuste. Pero é que ese plan de axuste o único que o apoiou foi este goberno municipal. Polo tanto, sí, fomos responsables en ter que acudir a ese plan de axuste, pero non fomos os únicos responsables de que isto non se aprobase. Si vostedes votaran a favor, non recibiríamos esos 30 ou 40.000 euros menos na participación dos tributos do Estado. Pero de todas formas, si é certo que esa situación, e o expliquei por activa e por pasiva, a curto plazo é delicada, pero vamos a sair sin ningún tipo de inconveniente, segundo os datos que temos e que había anunciado no seu momento, con esas ingresos que estaban pendentes e que foron recibidos polo Concello desos plans do IDAE e que, esperemos a liquidación, que tampouco sei agora o número, pero entendo que a situación económica pois vai a seguir a senda que entendíamos. É certo, din que temos sin executar obras do 23 e do 24. A do 24, unha delas está con proposta de adxudicación, a outra quedou deserta e se vai a volver a lanzar. As do 24 que se aprobaron a participación fai xustamente un ano. As do 23 están todas lanzadas, polo tanto, si é certo que tivemos un efecto embudo na contratación municipal, pero a día de hoxe somos dos concellos que máis licitacións estamos a levar a cabo. E por poñer tamén e facer fincapé neste plan provincial para que se seipa o número de obras das que estamos a falar, dende o ano 2016 levamos recibido con este plan 8 millóns de euros por parte da Diputación Provincial da Coruña. Levamos aprobadas 52 obras, das que hai que sumar as 3 de hoxe, polo tanto son 55 obras nos últimos anos.
tendo baixas no departamento, cambios na secretaría municipal, cambios nos técnicos de contratación, e todo isto ralentizou un procedemento que xa per se é complicado e farragoso. Unha das próximas licitacións que xa está en marcha e que en breve abrirase o plazo para presentar licitacións, que é o Parque Infantil de Viuxa, pois tivemos que esperar bastante tempo, incluso máis dun ano, por un permiso da Axencia Estatal de Navegación Aérea, polas posibles afeccións da altura do columpio no corredor do aeroporto de Alvedro. E parece que é unha chirigota, pero é que foi así realmente. E o último permiso, que era pola afección da autopista, que está cerca de onde se vai a construir este parque infantil, pois chegou a semana pasada. Entón, xa con todos estes permisos, pois imos a lanzar os proxectos. O último, que é o do Camiño do Aguieiro e o Camiño de Fontela, que faltaba un permiso de patrimonio do Camiño de Santiago, que chegou esta semana ao Concello. Por lo tanto, tamén se vai a licitar esa obra en próximas datas. Esa é a motivación polo que as contratacións pois van algo máis lentas do que desexaríamos, pero que estamos, bueno, como se decía na miña época de estudiante, progresando adecuadamente. Nada máis que engadir. Moitas grazas. Concelleiro non adscrito. Gracias, señora alcaldesa. Bueno, non vou desaproveitar a oportunidade de tomar un apunte da intervención do voceiro do BNG, que, bueno, acusa o goberno municipal de falta de planificación, de falta de transparencia, e cito textualmente, como na súa primeira intervención, seguen gobernando igual que a legislatura pasada. Simplemente espero non ter que recordarlle esta intervención o 19 de xuño de 2027. Moitas gracias. Moitas grazas, voceiro nacionalista. Moitas grazas. Bueno, que eu seipa, xa levaban no pos do 23 a coberta do parque de Pintor Seijo Rubio, con lo cual non está executado o pos do 23. Teñen vostedes as obras do pos do 23 sen executar. Teñen tamén as obras do 24 sen executar. E pretenden pedir máis obras co pos deste ano para seguir acumulando obras sen executar, en vez de pedir o pos para gasto corrente e empezar a sanear a situación económica do Concello. No Bloque Nacionalista Galego non estamos de acordo, pero para non ser un obstáculo para que o Concello de Betanzos poida pedir esta financiación, pois ímonos abster. Grazas. Moitas grazas, voceira Nada popular. máis que engadir. Ben, pois debatido o asunto, señor secretario, que se someta a votación este punto. Votos en contra, abstencións, votos a favor. Pois queda aprobada este punto, cos votos a favor do Grupo Socialista, dos concelleiros non adscritos e do Partido Popular e a abstención do Bloque Nacionalista Galego. E sen máis asuntos que tratar, moi boa noite a todos e todas. Levantamos a sesión. Pero ten algo que ver co pleno? No. Bueno, pode falar. Con respecto a rolda de prensa que convocou ante o Partido Popular con respecto ás ventas dunha forma moi breve, gustaríame, bueno, en primeiro lugar, pedir disculpas, recoñecer que me equivoquei, fun eu a que falei, por tanto asumo o erro E gustaríame, bueno, pues pedir disculpas de forma pública, por eso tema de pedir agora mesmo a palabra. Pero tamén gustaríame dunha forma moi breve explicar como chegamos a facer o que fixemos. Dende finais do mes de outubro, pois contactaron diferentes técnicos, arquitectos e arquitectos técnicos residentes en Betanzos co Partido Popular, poñendo en alerta que as ventas do mercado eran de aluminio.
evidentemente eu non son técnico na materia e non o sei. É certo que contamos no grupo con un arquitecto técnico que non tivo nada que ver con isto, quero dicir, por iso quero asumir eu en primeira persoa, como voceira e como presidenta do partido, pois a responsabilidade da metedura de pata. Froito isto, pois un día íbamos por ali diante do mercado e estaban ca colocación das ventas e unha persoa do meu equipo pois entrou dentro e preguntoulle a unha das persoas que estaba instalando: mira, de que material é isto? De aluminio. Bueno, e seguimos. Falo dende o mes de outubro ata onte, que xa sabemos todos que día era. Evidentemente, pois, bueno, pois seguimos investigando, preguntándolle a xente que sabe e nos garantizan que é de aluminio. E pois fixemos ese anuncio público, evidentemente, o que acabo de decir, pois despois pois, os técnicos, xefes de obra, etc., pois garanten que é carpintería de madeira e, polo tanto, pois, do Partido Popular, e volvo a decir eu en primeira persoa, teño que asumir o erro, facelo público e pedir disculpas públicas pois a todas as persoas as que poden, bueno, pois ferir ou, decir, pois de alguma maneira boicotear o seu traballo. Máis nada que engadir, simplemente quería decir eso. Ben, pois mire, en primeiro lugar, agradezolle que pida disculpas públicamente, porque sí, pois é unha metedura de pata. Se dende o mes de outubro dubidan ou teñen por algo que lles din que ensexa desconfianza, é tan sinxelo como acudir ao Concello, aos técnicos municipais, pedir os certificados, pedir toda a documentación que desexen, porque como membros desta corporación teñen dereito a ela. Podían ter preguntado en pleno, podían ter pedido a documentación que quixeran. Por tanto, eu acepto as súas disculpas, pero a veces poñer en dúbida cuestións que poden parecer banales non o son tanto, porque hai moitas persoas involucradas nun proxecto destas características e as que dunha ou doutra forma se lles estaba acusando pois de algo, pois dun delito contra o patrimonio. Entón, agradecendo as súas disculpas, eu de todos os xeitos ao vindeiro pleno ordinario traerei toda a documentación para que a corporación ao completo teña esas certificacións, eses informes de que esas ventanas son de madeira. Evidentemente son de madeira, dunha madeira moi boa, ademais, o que si lle pediría é que antes de facer afirmacións deste tipo, primeiro, pidan a documentación, porque poden facelo, sin ningunha dúbida, e segundo, pensen dúas veces o que van a facer, porque, bueno, eu creo que comentarios ou afirmacións, como se fan nalgúnha nota de prensa que eu lín nos medios de comunicación, pois afirmaban, non o poñían en dúbida. E como digo, están a afectar a moitas persoas e a acusalas de algo pois que non se pode facer dentro dunha administración pública. Pero, bueno, no vindeiro pleno aportarase toda esa documentación e volveremos a falar do tema. Nada máis, pois agora sí, levantamos a sesión.